Son os alumnos e alumnas do programa Escolas Abertas, unha iniciativa da Secretaría Xeral de Emigración da Xunta de Galicia dirixida ás persoas galegas no exterior. O seu obxectivo é facilitarlles a participación na vida social e cultural de Galicia, ofrecéndolles formación especializada en diferentes áreas como o asociacionismo, a música tradicional, gaita, canto, percusión ou o baile tradicional. O programa busca fortalecer a conexión dos galegos e galegas no exterior coa súa terra e cultura, e Ribadavia servía de escenario para acoller a gala de clausura desta edición. Os galegos levamos no noso ADN pois ese gusto por coñecer, por viaxar, por trasladarnos a outros lugares e levar alá sempre o que nos fai únicos, a nosa cultura, a nosa identidade. E isto é un pouco o que representa o programa Escolas Abertas, non? Como esta cultura, a cultura e a identidade galega son culturas viaxeiras e alá onde chegan, como unha semente, planta, prende e chega o que podemos ver hoxe, non? Como en diferentes lugares do mundo nos podemos atopar con colectivos que continúan coa nosa tradición, coa nosa cultura, coa nosa danza popular, coa nosa música popular. E a verdade é que eu creo que é moi importante, e neso quero dar tamén os parabéns á Secretaría Xeral de Emigración, contar con programas como este, que o que fan é reforzar precisamente esa presenza da nosa cultura no exterior. O programa ofrece cursos de carácter presencial en diferentes disciplinas, tanto en Galicia como en centros doutros países con forte presenza da comunidade galega. Os cursos están dirixidos a persoas que están a tomar o relevo nas entidades galegas no exterior ou que poden chegar a facelo, así como aquelas responsables de impartir actividades de cultura tradicional galega. O programa Escolas Abertas busca garantir que os galegos e galegas no exterior participen de forma activa na vida social e cultural de Galicia, facendo que os seus vínculos sexan cada vez máis estreitos. Que grande é a nosa cultura, que grande é Galicia, que pobo do mundo pode decir que cada día do ano estáse vivindo en galego, estáse facendo cultura galega en tantos lugares do mundo. Casi 2 centenares de centros galegos espallados desde o máis extremo de Norteamérica, desde o Canadá ata o sur da Patagonia Argentina e tamén en Europa, por os diferentes confís de Europa. Grande. Cada día nace un neno galego nun rincón do mundo. Ese neno galego vai a levar esa semente que decía o noso alcalde e vai a poñer a Galicia sempre presente. E iso será a nosa cultura e a nosa lingua, porque as familias galegas, os seus, sempre lle transmiten ese sentido de pertenza. E aí ten que estar a administración galega. E por eso estamos con todos estes mozos. Por eso axudamos aos centros galegos. E por eso eles veñen aquí. O programa ten un efecto multiplicador, xa que os participantes levan os coñecementos adquiridos ás súas comunidades, contribuindo así á difusión da cultura galega a nivel global. En concreto, o alumnado procedía esta vez de Argentina, Uruguai, Cuba, Brasil, Venezuela, México, Chile, Costa Rica, Alemaña, Estados Unidos e tamén España, onde van difundir a partir de agora o aprendido en Galicia no marco desta iniciativa, coa que se levan formados xa máis de 2.000 persoas. Rodríguez Miranda agradecía aos participantes desta edición o seu compromiso. Moitas gracias, non só por ter vido estes 15 días aquí. Pensades que viñeron a divertirse? No. Viñeron a traballar moi duro. Desde o día que chegaron, eu creo que eles non o tiñan claro, senón non sei se terían vido. Pero desde o día que chegaron, andan, como se di por aquí na nosa terra, a toque de caixa. É dicir, non paran. Actividade formativa, visitas, talleres. Moitísimas gracias por eso que facedes cada día. Sabedes que vir a Escolas Abertas significa un compromiso. Os que están aquí é porque moito teñen feito por a cultura galega.
Segundo, polo que agora están facendo por a cultura galega. Pero terceiro, e aquí veñen os deberes, polo que aínda máis farán por a cultura galega. Esos son os deberes que vos poñemos, nin máis nin menos, que a cada un dos lugares ao que cheguedes, Galicia ten que estar máis presente que nunca. Os coñecementos adquiridos nesta experiencia vanlles permitir reforzar a súa labor docente nos centros galegos do exterior e transmitir a riqueza cultural de Galicia nos seus respectivos países.